vou vos mostrar algunhas aplicacións máis de cousas que se poden facer con LibreCAD. Por exemplo, aquí temos distintos elementos para crear unha mordaza. Este sería a representación de cada elemento da mordaza coas súas medidas. Isto sería, pois, o que sería de uso técnico. Aquí temos máis pezas do que sería a mordaza. Esta sería a representación en 2D, colocando todas as pezas como bloques e despois descompoñemos e eliminamos as partes que non se verían. Podemos tamén representala en 3 dimensións. Aquí o temos. Isto xa dá un pouco máis de traballo. Incluso podemos colorear. Aquí temos a mesma peza coloreada, e incluso, para que quede mellor, encher mediante recheo. O vedes aquí cada peza coa súa cor. Tamén podemos crear, pois, un cabalete. Aquí vedes, isto é algo real. Primeiro faise o diseño e despois construíse. Aquí temos, pois, para crear apuntes de uso técnico. Pois aquí vedes, todo está feito con LibreCAD, incluso o texto. Despois simplemente exportanse. Incluso podedes exportar o que é como imaxe e insertalo nun procesador de textos. Aí temos máis. Aquí temos outra representación real, un plano da planta dunha cociña. Aquí están os seus elementos: un vitro, un fregadoiro, un moble, unha mesa, outro moble, outro e máis outro. Aquí temos a porta. Isto sería o que se ve entrando pola porta. Aquí temos a disposición dos mobles, os que serían os armarios e os altos e os baixos. Aquí onde iría o forno. Ben, aí están todas as medidas que ti podes deseñar para a hora de comprar os mobles prefabricados, sabendo que os hai de 90 de ancho, de 60 e 45, pois faz a distribución que mellor se asuste ao espazo que tes. Isto sería o mesmo visto de perfil. Aquí temos a entrada, aí está a porta e os outros mobles. Aquí vai empotrada a neveira. E bueno, pódese facer infinidade de fichas para distintos elementos. Bueno, este sería o último vídeo. Empezarei a facer vídeos en FreeCAD, que a ventaxa de FreeCAD é que podemos ver estes elementos en 3D e movelos no espazo. Tamén permítenos deseñar en 2D, inda que para iso é mellor LibreCAD, danos máis opcións que FreeCAD. Incluso tamén podemos crear en LibreCAD e importar dende FreeCAD para deseñar en 3D. Bueno, eso só veremos. Bueno, dou por concluído esta serie de vídeos de LibreCAD. Ata outra.